Samos reuniu a numerosos veciños visitantes na Feira de Produtos Artesanais celebrada este domingo ca participación de preto de 30 expositores con pezas elaboradas con coiro ou la, entre outras moitas. Organizada pola Asociación de Comerciantes e Artesáns do municipio, esta 24ª edición contou cun apoio económico da Deputación de 4.000 euros. Ademais da venda destes produtos artesanais, o encontro tamén incluiu demostracións ao vivo de varios oficios tradicionais, como o de canteiro, así como obradoiros e degustacións. Os visitantes tamén puideron gozar de interesantes exposicións, como esta vinculada á tradición do noso rural, coa mostra de arados, xugos, carros ou ferramentas de carpinteiro. Entre outras autoridades, no encontro participaron as deputadas de Muller e Igualdade Marisol Morandeira e de Cultura Iria Castro, que acompañaron a pregoeira deste ano, Milagros Núñez, que ademais de médica de familia é a presidenta da Asociación Cultural Peleriños de Sarria. A Feira de Produtos Artesanais de Samos celebrouse por primeira vez no ano 1993, coincidindo co Xacobeo. Logo de varias parénteses por cuestións económicas e pola pandemia, retomouse o ano pasado con grande éxito, que se revalidou nesta ocasión, no que hubo xantar con polvo a feira como prato destacado. Tampouco faltou a música tradicional.